Bueno, pois continuamos con sorpresas. Agora chamamos ao escenario a nosa entrevista aquí a noso amigo Mondra. Boas tardes, Mondra. Bo día a todos e a todas. Grazas por estar aquí connosco nesta gala tan especial. Somos diferentes, somos referentes. A primeira pregunta é común a todas as persoas que convidamos. Por que ser diferentes nos pode facer ser referentes? Pois a ver, eu penso que imos compartir isto, non? Que diferir é en si resistir, non? A fin diferir da norma, en calquera sentido, é un acto de resistencia, non? E iso penso que a calquera persoa que difire xo converte nunha persoa referente, non? A fin xeramos entre todas na diferenza modelos que non están só no centro, senón que están na periferia, que están fora, non? É o que precisamos, non ver máis alá da norma, en riba dos escenarios, nas aulas, en todos os ámbitos, é por iso, non? Diferir é resistir, e, por tanto, diferir é tamén ser referente. Pois sobre isto, queria comentar unha cousa. Nós, no noso instituto, estamos traballando coa ONG Agareso para combatir eses discursos de odio. Pero aínda así vemos que entre a mocidade, que debería ser aberta, inclusiva e crítica con os discursos de odio, vemos que, sobre todo nas redes sociais, hai máis odio e, sobre todo, homofobia e machismo. Que opinión tes ti destes datos? Pois que opinión vou ter, non? Rexeito, como rexeitades todas vós, calquera discriminación, intolerancia, que iso que nos fai a ser ignorantes, non? Non queremos ser ignorantes, queremos abrazar a diversidade, abrazar a diferenza, non? Temos que axudarnos, non? Axudarnos a xerar novas realidades, conversar sobre isto e abrazar as diferenzas en calquera dos sentidos que comentas, non? Acabas de presentar o teu último traballo, Ronda, no que o amor propio é un eixo moi forte e persoal. O amor propio non é un destino, sino unha viaxe. E ás veces hai que perderse para volver a toparse, hai que buscar un espazo seguro e florecer sen medo. Que lle dirías ao teu Mondra adolescente no instituto para cultivar ese amor propio nunha idade tan complicada? A ver, mira, precisamente hai unha canción que se chama Se Queres, que di canto ya aquel rapaciño que quixen ser algún día, non? E pois, falolle precisamente aos Martíns que son a moitos, ou que fun cando era máis novo, e diríalle que o está facendo moi ben, creo que lle diría iso. Eu sempre era como a María, que encantaba nas festas do instituto, no entroido, non? Xa era como coñecido un pouco no centro por iso, non? Aí ven o Mondra que vai facer de sempre. E iso, sempre tiven a forza ou sempre quixen non renderme a iso e ocupar un espazo no meu instituto, non? E a día de hoxe, pois, lembro iso porque a fin era onde eu me proxectaba e onde, con moito traballo, pois, logrei que fose o meu oficio, non? A miña profesión. Sufrín bullying no instituto nos primeiros cursos da ESO, primeiro, segundo, pero penso que iso, medrando, xa souben ter unha comunidade no centro de persoas que nos entendíamos moi ben, non? Que a fin, pois as amizades que facemos nestas idades son moi importantes. Souben ter a forza, non? Para facer o que eu quería facer e ser quen eu quería ser nese momento, non? Entón, pois iso, que o está facendo moi ben, diríalle. Pois que bonito, ademais, que agora a nosa música está máis viva que nunca. Fai uns días foron as Letras Galegas, dedicouse á música oral, entón eu, casualmente, non miro a Manolo, non miro ao Diego que trouxo antes isto, pero apareceu unha pandeireta aquí. Entón, a min gustaríame moito que tocases algunhas coplas. Eu? Sí,
Porque isto é unha entrevista no que o entrevistador non participa, pero o entrevistante, o entrevistado canta, como cantou antes Guadi. Entón, que canto? algo que sexa simbólico para ti, sensible. Seguro que tes algo aí. A ver, pois botamos unha cantiga ao Milladoiro logo. Pois votamos. Facemos iso. Veña. Se alguén non sabe pode vir comigo, Veña logo. O Milladoiro é bonito, aunque non queira ninguén Aunque o lugar é pequeno, aquí pasámolo ben Aunque o lugar é pequeno, aquí pasámolo ben Lai la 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 ay la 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 ay la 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 Aí está. Que ben. Moitas grazas. Que maravilla, Sí, señor. Que ben. Bueno, como vedes, tamén navegar entre tradicional, xa acabamos de ver, e o contemporáneo, é unha viaxe que tamén define a túa música moito, non? A tradición deberá ser un punto de partida, nunca unha gallola. Podemos ir reinterpretala, mesturala con electrónica, pop, trap, pero ao final segue sendo tradición porque está viva. O importante é manter a alma, non o envoltorio. Cando mesturamos o que somos co que herdamos, aparece algo novo que tamén é noso. Concordas comigo ou é tan fonda esa distancia entre a tradición e a actualidade musical como nos queren facer creer? Pois mira, que ben que digas isto, porque eu estou moi enfadado con esta visión constante de que a nosa tradición é algo museístico, é algo do pasado, ou é algo que queda nas aldeas da década dos 60, non? Que é supostamente pois cando o mundo comezou a cambiar máis, non? E as foliadas que se daban de xeito natural en todas as aldeas do país, pois deixan de acontecer desa maneira, non? Pero iso non significa que esta música, que a lírica popular, que as pandeiretas, como galegas e galegos, pois nos pertenzan, non, a xente que habitámolo o século XXI. E, por tanto, recibimos unha herdanza riquísima, un legado ao que precisamente acabamos de renderlle homenaxe o Día das Letras Galegas, non? A todas esas mulleres que só por divertimento, non, porque era o seu xeito de facer, nas súas cociñas, nas súas casas, coas súas familias, coas súas veciñas, cantaban e facían súas esas muñeiras, esas xotas, non? Por divertimento. E nós tivemos a sorte de que foi algo que perdurou moito no tempo, non? E que vivimos, que nós puidemos sentir e podemos ainda ver, non, na nosa xente maior. E a fin esa xente integraba iso na súa vida, contaba as cousas que lle pasaban, e contan as cousas que lle pasaban, nun mundo que non se parece ao noso, non? Pero eu creo que nós, con todo o respecto do mundo, podemos contar o que nos acontece a nós, non? A través dunha linguaxe que nos pertence, que é nosa, e por iso eu penso que non hai cousa máis moderna que unha pandeireta, que unha cantiga, que un punto, podemos contar e bailar do xeito que nos naza a xente que habitamos o día de hoxe. Pois moitas grazas, Mondra, por esta reflexión, por esta entrevista chea de verdade, chea de luz e ilusión. Grazas a vos por contar comigo. E grazas a maravilla de centro, a equipa docente e directiva, porque facedes un labor. Vos sí que sodes referentes. Moitas grazas. Que pasou? Que
Non te podes ir sen cantar coa nosa temos que artistaza. cantar con María, que canta increíble. Por favor, un aplauso para María. Imos logo. Pois mira, eu como non sei cantar, deixo vos a vos e xa me Veña, desentendo. imos Pero alá. vais a ir moi ben. Veña. Ondas bravas en Nazaré, paxaros que pían en portugués, vi unos libres o alén do mar, cando te collín na mar. Deiteime sobre o teu peito, descubrir o teu corpo inteiro, e despois de facelo amor, escribo-te esta canción. Querer-se é como ver afundir barco de papel, deixar de ser o que non és, pra naufragar e non morrer. Cambiaches-me o calendario e ensinaches-me o prioritario. Quero pasar desapercibido e comer cocidos domingos. Ainda lembro o día que na área doce ou no Trisquel xa non fai falta disfrazarnos, contigo entro e do todo o ano. Cada vez que dis que sentes por min, fasme tan feliz, quéronos así. Lembro cando te achegaches a min, que non sei dicir que acabaría así. A 52 para estar os dous xuntos a almorzar a carón do mar. Cústame dormir cando non estás. Quererse é como ver afundir barco de papel e deixar de ser o que non és, pra naufragar e non morrer. Paxaros que pían en portugués, vi unos libres alén do mar, cando te collín na mar. María, forte aplauso aí, por favor. Moitas gracias. Mondra, cortarme o micro. Moitísimas